Profetano por preparar as actividades e estas actuacións cos nenos, a Sandra, a Ana, os outros profes que axudaron para vestilos e facer as vestimentas para que pudieran sair, vale? E nada, simplemente despedir este curso, este trimestre, desearos que pasedes unhas felices festas, que sexa todo bo para o ano 2020 e nada máis, que agora podemos sair porque desde a AMPA, que axudou a montar tamén o escenario, vale, e a decoración e todo, vamos a disfrutar dun chocolate, tanto para familias como para os nenos. Primeiro van os nenos, vale? Os maiores que vos querades quedar, tedes que ter un poquinho de paciencia e nada máis, que pasedes unhas felices festas.